O alcalde e a presidenta da Deputación Provincial, entre outras autoridades, foron os encargados de inaugurar a exposición sobre a Ponte do Burgo, Berce, Camiño e Luz. Berce, porque na Ponte do Burgo, na necesidade de transitar, de pasar un río case convertido en ría, está a orixe na nosa cidade. Unha ponte une, unha ponte sirve para transitar, para comunicar, para camiñar. Dai ben o camiño, e ao longo da historia ese camiño convertiuse nunha arteria vital, non só polo tránsito, senón tamén para a chegada de moitas ideas. E luz que o futuro é o que se vai materializar no proxecto de intervención que de algún modo aquí se nos anticipa. Unha mostra que nos achega a historia da Ponte do Burgo, o seu pasado e todo o que significa para Pontevedra e o seu futuro, coa rehabilitación que van a realizar ao longo deste ano neste punto da cidade. Dende logo, a Ponte do Burgo é como unha gran enciclopedia da historia non só da cidade de Pontevedra, non só do sur de Galicia, sino de Galicia, e iso o contará o alcalde e eu non me atrevo. Por lo tanto, estudiando esta Ponte do Burgo, podemos coñecer a historia desta grande cidade, porque Berce, por eso se titula así, esta exposición son camiño, non? Camiño coas súas luces e coas súas sombras, e son luz cando se actuou na ponte para que tamén fora recuperada para o espacio público. Unha mostra da que o alcalde dixo sentirse moi agradecido e ilusionado, xa que a Ponte do Burgo forma parte da historia de Pontevedra. E ademais eu estou plenamente satisfeito do resultado final desta exposición, do traballo feito, do vídeo que podedes ver tamén, en donde falan todos os que interviron de alguna maneira na elaboración desta exposición. En todo caso, decir que a Ponte do Burgo, que é a orixe da cidade, eu creo que merecía unha actuación moderna, con todas as componentes que teñen as actuacións modernas. Non sempre que actuamos, e aí pode haber certo debate, non? Respecto ao noso patrimonio histórico e artístico, sempre entendemos que temos que respetalo, temos que respetar a súa memoria, pero tamén temos que deixar pegadas nel de que a actuación foi contemporánea. A montaxe, que poderán ver ata o día 28 de marzo, consta de 15 paneis, así como algunhas vitrinas que inclúen elementos orixinais atopados nas escavacións arqueolóxicas. O documento exhíbese nunha pantalla de 2 metros de ancho ubicada no vestíbulo da escalinata do histórico edificio de Sarmiento.